Para mí xa o que ten interés, o que poño aí. Dígame, como se chama vostede? José Caolata, É escultor sí. de pedra. Benjamín de los discípulos da Sorei. Discípulo de Sorei. Sí. Quen era Sorei? Quen era Sorei? Era quen que está ali. Que era un escultor galego. Un escultor galego, sí. Ah. Ben, e usted onde estudiou? Pois empecé na Escola de Artes e depois fui por xunto dele, por seu taller. Que tipo de pedra é? Granito, Granito. sí. Vamos ensinando as pezas. Empece por onde vostede queira. A ver, vamos con esta do camiño. Hai tantas. A ver, Empecé iso do camiño. que pongo aquí? E xa les digo, A ver, o Camiño de Santiago debía de ser un museo de talleres en acción. en acción, moi ben. Sí, é o que pon ali, que saben aí. E este dos cans, os perros? Bueno, é para avisar que non entren así, nada máis. Moi ben. Esta que temos aquí, grande, calé? A das rodas. A das rodas, en unhas rodas que tiraron aí no Monte do Gozo, e eu collinas e armei esa escultura como se o abuelo fuera canteiro, como que las pedras. Moi ben. Ela está picando un muíño. Pode berrar, É unha chavala. un pouco máis, se non... É a abuela, o abuelo foi canteiro, entonces ela é nieta. Moi ben. Está xogando nas cousas que tiña o abuelo. Eso é o que recordo aí a través disso. O do sol? O do sol recorda o día de San Juan. O día de San Juan? Sí, que dicían que bailaba o sol. Ah, e por qué? Porque había esa tradición, que bailaba o sol ese día, nada máis. Ah, moi ben. Entonces facían as casarelas, poñían flores, había moitas cousas de eso. Sí, sí. Aparte de onde fui. Vostede de onde é? É daqui, de Santiago? De Compostela? Fun do botamento de Mesía, en Lanzá. Despois vim para Santiago no 59 ou así. E ten fillos? Sí, aí malamente conocín a Sorei na Escola de Artes e despois empezamos a falar e mandaban ir aos domingos para xunto dele. Moi ben. Iso é unha cousa importante, un señor como era a Sorei, que mandara ir aos domingos para ir xunto dele. Moi ben. Imos vendo máis pezas. Esta que está aquí como unha cova, onde está este can, esta. Sí, pero tens que hacer, se Sí, estás sí. televisando tens que velo. Vamos, Sí, imos. senón Sí, sí. non saben cal é. Que é isto? Sí, vostede fale. Ese é San Miguel. Este é San Miguel. San Miguel. Moi ben. San Miguel, patrón. É que dicen que o patrón de la justicia, pero a justicia nunca vin. No. Pero esta balanza o peso da justicia, como un levanta máis que a outra. Era máis represente eso. Sí, sí. Entón este é como a cova que... É o nacimiento. O nacimento? O nacimiento, sí. Moi ben. O principio e o fin. Como empeza a vida, como terminou. E hoxe en día apenas hai escultores de pedra, verdad? Bueno, pero non poder vivir dela, pois que elimina iso. Non pasa máis que iso. Santiago era un pueblo artesano. Cando vim para Santiago era un pueblo artesano, había moitos talleres, agora non hai ningún. Iso debía non ter en conta, pero non o teño. Xa. E as cunchas, por que meteu as cunchas? Bueno, está aí de casualidade, non é que... E poden ter algún significado. Ten moita importancia que está facendo a Virgen. Que fai? Limpar o neno? Non. Non, está facendo chocolate. Para que? Para ela mesma. Está ben. San José vai con regalo. Sí, sí. Estes de arriba están cantando unha panxoliña día de Navidad. Os abuelos e o nieto. Sí, sí. Recordando esas cousas que daquela era así. Sí, sí. Esta, por exemplo?
Aí está o galo, o cabrito, como según as cousas, onde están aí xuntos para poderse a contar Ajá. desde unha pedra. Ese é un páxaro, non? Este grande. Páxaro. Pois é un galo, sí, que está cantando. E para mover estas pezas é duro, non? Bueno, hai que movelas con moita dificultade, con moito saber movelas. E as move vostede solo? Bueno, pois esas que están aquí todas case as movemos solo. Ah, Mira que esa que está aí colocada como un loro, sí. pois movine eu solo. Carainas. No, sin collelo a peso, coa diferencial, aí va Sí, movendo sí. así. Seguimos o recorrido polo Museo de Pedra. Este que é un... Iso é un chuez, Ajá. metido nunha cuna. E por qué? Porque se encerran en si mismo, non dan información que deben de dar. A xustiza non existe, verdad? Para mí non. Eu non a vi nunca. Se fun a ela, eu supoño aí como bailan, está metido nun sitio dun niño, é como se movan polos cantos. E con el no calara facía isto. Estaba así con pé. Entón, eles polos cantos fan o mismo. Utilizan a Biblia, pero non a cumplen nunca. Claro. Cando fallan dan unha patada, un pouco. Unha amiga miña me decía unha vez: a xustiza é unha diosa, non existe. Non, non existe, non. Unha vez dixo, agora 3 ou 4 meses, dixo o rei que a justicia era igual para todos. Eso non o deu dicir ao público, porque é que non sabe o que é a justicia. A justicia é dos ricos, non dos pobres. E iso é unha pena. Todo se Utilizan a Biblia, pero nunca a cumplen. pode mercar nesta vida, esta xustiza. Porque ven a televisión aquí, isto non sale. Non é españolas igual que nosotros. Claro. Eso non se debe de consentir. Ajá. Que eu estea chorando aquí a facendas de mil cousas porque non existe a justicia, nin dan a cara, nin me dan unha razón. Claro, É que claro. o país así onde está a democracia. Pero os artistas non nos comprenden nunca. Non se comprenden porque non cumplen con o seu deber nunca. Claro. Aí está o detalle. Seguimos polo recorrido. Isto que é unha leiteira? Este é unha copia do tesouro da Sorei, Sí. que vai para a feira, Ajá. o cucho, e vai pasando o río para que non lle caiga no río. Ah, un río. Sí, e por abaixo vai un río, e entón é como un puente. Está ben. Está moi linda, eh? Que leva unha vaca en brazos. Si, leva un cucho. Un cucho. O vale nacer, pois, un probalo no colo, non se pode. Ahora imos a esta de aquí. Esta que é? Pois estes son os chavales tirando polo carro. Porque aí iba a poñer López Carballo, aí no ensanche foi edificado todo por pisos, non deixaron sitio para xogar os chavales, por iso van tirando polo carro. Entón ele vai dicindo, por mi culpa tedes que tirar polo carro. Pois cambiei de idea, quedou así a cosa a medias. E é moi difícil esculpir en pedra. Bueno, difícil son todas as cousas, depende como se faga. Que materiais se utilizan? O granito, pode ser madeira, pode ser de 50 materiales. E usted solo esculpe en pedra? Non, empecé na madeira. Ajá. Pois, como o Sorei traballaba na pedra, empecé con pedra e seguín con ela. Traballei na madeira moitas veces. Pero a vostede lle gusta moito máis a pedra, non? Non, é o que le figura. Cada un de seguir na pedra. Non é que me guste máis nem menos. Porque aquí en Galicia hai máis pedra, quizáis. Bueno, sí, eso sí, en Galicia somos ricos, pero somos ricos da naturaleza da pedra, pero despois non somos ricos do resto. En mentalidade non somos ricos, verdad? Bueno, non ten apoio. Claro. A mentalidade non ten apoio. Sí, sí. Eso, sabes, cando vim para Santiago, había dous de Pontevedra con unha beca de 12.000 pesetas. Eu tuve unha de 3 de Coruña. Non hai dereito tampouco a facer eso. Claro. Seguimos. Que aí detrás tes esa
Esta estás tú como un panadeiro. Sí, sí, a ver, cal é esta? Un panadeiro? Sí, é un panadeiro. Por qué? De pedras naturales. Aí están as barras de pan, ali está metendo por horno a pala para meterla nunha rosca e un bollo. Ah, moi interesante. Pedras naturales, así. Sí, é un arte figurativo, Exactamente. de imaginar. Pois é de abaixo, se imagina que é como un toro. Cheganlle o morro da femia, entón se levanta a cabeza. Sí, sí. É natural, sin traballar. Sí, bueno, é interesante, por que non? Aquí temos a escultura de antes, o escultor a Soleil, a mí me encanta, me encanta. Pois este é o Soleil. É unha pasada, porque está moi o detalle e era guapo, Aquí é a maceta de Soleil, iso está como... A maceta? Sí, maceta. Ah, claro, con eso golpeaba. Sí, exactamente. Claro, claro. Isto é unha pizarra como marcaba as pedras. E a Soleil foi valorado en vida? Non. Como moitos? Como a maioría? O ano pasado fixeron un homenaje en Cambados, que ele era de Cambados. Levaron a miña, pero había que dicir, iso hai que facerlle en vida, non de morto. Claro. Pero que cando estamos mortos non podemos falar. Non, niso pode contestar, ainda que esteas vivo, non te escoitan, eso me pasa a min, que estou escoitando pola injusticia que me fixeron emigrar, e despois roubaron o que tiña, estou gritando, puxeron nas pedras como asesinos, non dan a cara. Claro. Se houbera faltado eu, houberame metido na cárcel. Sí, sí. E como fan eles, pois eso non lles pasa nada. Nelles dan premios. Sí, sí. Ese é o fallo que pasa en Galicia. Sí. Conocer as cousas en vida, non de morto. Moi ben. Aquí que temos? Este é como o maestro Mateo recordándose del, que non se recordan de nada del, unha persona que traballa. Sí, sí. Se aquí está como está de rodillas ali na catedral. E aí que temos? Os dos mortos se acordanse del, falar deles, pero nada máis. E este? Ese de aí? Ese é un San Francisco, ese de pedras sin traballar. Pero, José, non se dá conta de que a Jesucristo seguramente o criticaban moitísimo en vida Bueno, sí. e hoxe en día, Dios mío, es el Dios eterno e nos dá la paz? Sí. E era un tipo seguramente moi libre, moi intelixente, moi libre. No, non escoitaban porque decía cousas que non lle gustaban. Claro. Nas querían cumplir. Pois é o que está pasando hoxe. Sigue pasando a mesma cousa que pasaba. Non aprendemos nada. Hai moita universidade, pero da universidade dan moi pouca. Sí, é certo. Deben levantarse do sillón e ver as cousas como pasan. Pero si, Non, no sillón non se resolven as cousas. si se fixa hai pouca universidade de arte. Hai poucas escolas de arte. Bueno, aunque vean non se cumplen tampouco. En calquera sitio non se cumplen. É como vin eu para Santiago traballando e ganando para comer, éramos 8 hermanos acaseirados, eu non me podía mover porque non ganaba. E cando fun para a Soleil, dixen, usted ten que me dar o mesmo, se non me pode sostener. Sí, sí. Tardaban 3 meses en pagarme algo que me daba, e volvíame negro para me aguantar. Claro. Seguimos. E así hai moitas cousas, que non hai ese só. Sí, sí. Cantas pezas ten por aquí, pasada. Isto teno que ver todo o mundo. Todo o mundo ten que ver. O pueblo de Santiago debería vivir a ver aquí isto, se é verdade ou é mentira. Pero fágame Publicalo, non quedarse... Fágame o favor e poña a pedra co sinal, porque as cousas que non se ven é como se non existiran. Bueno, un día ahora non Damos un paseo por aí? Damos un paseo por aí? Sí. Eso é moi importante. Aquí está a Fraga. Foi o único que me contestou as cartas dentro na xunta. Os outros nin contestan. Claro. Despois dicen que son socialistas e dicen que son tal. Nin son socialistas, nin... Son tipos como outros cualquiera. Queren o poder. Pero este moi viesa, mas non colleron fraudando a nadie. Por eso, recordo, xa estaba na silla de rodas, cando collín unha pedra e
puxo no aí para que se reconocen nada. Está moi ben. Fraga era unha persoa moi inteligente. Bueno, por lo menos era traballadora, viveu con Franco e viveu con estes. Claro. Iso é moi importante. Sí, sí. E outros non se han vivido con ningún. Ese que é un animal? Que animal é? É unha cabra. Tola. Pero hai unha señora cancha pernas da cabra quitándolle a leite. Ajá. Ten o seu fillo, pero non lle pode dar a leite ao seu fillo, que lle pertenece. E aí hai zocas, non? Estos son zocas. A muller ten... No, ou son as patas da... Este. No, o do lado. Este Eso, son zocos, sí. A señora que me está quitando así con mascos. Unha man de cada lado para lle coller un teto de cabra. Ajá. Está mirando para atrás. Pero onde se ve é por este lado. E onde se ve o fillo da cabra. Ves, aquí está o fillo que quer coller o leite e non pode. O ser humano já está arrebatando. Sí, sí. Se fixo forza aquí co zapato, se lle quitou o zapato, pero non pode fazer máis. A nai non se pode defender, ela non lle vai defender ao seu fillo. Esos son os problemas que pasan. Ese é como se fora unha fonte, sale a agua por aquí, leite por aquí, para Que bueno. o caldeiro e outro para a canada do outro lado. Sí. A mí me encanta o seu traballo. Hai moitas cousas que explicar. E ali están parte dos modelos, ali está a Sorei, Ajá. por eso se fixe a cara. Sí, sí. Que material é ese? Eso é yeso. Moi ben. Vimos dar un paseo por aquí. Vamos indo para lá. Por aquí. Esta peza, por exemplo. Por exemplo, que non podes escoller esta. A ver, dígame. Aquí está o Santiago Apóstolo, estando adorando ao apóstolo e pedindolle cousas, a dificultad con tempo ofreces a calquera cousa que sea. Iso fixo moito o Sorei, desas ofrendas que hai aos santos e iso, porque a necesidade fai iso, porque a justicia non atúa. Entón aí aparece Rosalía. As campanas de Bastabals, é unha canción que lle cantaba as campanas de Bastabals, que era as que oía desde o Padrón Oías, as campanas de Bastabals. E aparece o apóstolo cando chegou ao Padrón, que está aí nesa barca, que é cando está en Santiago. Ajá. Moi ben. Ten moito significado a súa obra, moito... Mira, aquí temos un reloxo antigo. Sí, esa é unha copia dun reloj antigo, sí. Que máis? Que leos un apóstolo que vai para Santiago, Ajá. un burro. Seguimos. Este é un chaval que se imagina que vai de cabalo, Ajá. pero é unha imaginación dele. Sí, sí. Como se facían antes, que non había xoguetes, nem había nada, había que facelos algo que imaginaba. Sí, sí. Cando empezamos as clases, José? Cando eu teña tempo, Está moi liado. tens que empezar con barro, Sí. para saber como... Porque vostede traballa de sol a sol, casi, non? Na pedra. Bueno, casi, cando podo. Pero, non sei, se quedas que empezar na pedra, se quedas empezar con barro. Falamos máis tarde. Sí, pero Seguimos. é mellor para saber como Seguimos. as formas en barro, quites e pos, para aprender. É así. Imos indo. Na pedra hai que practicar un pouco. Sí, sí. A ver, aquí que temos? En esas caras, quenes son? Aquí pon Juan Pablo II. Ajá. Este que está de lado é Picasso. Un bon exemplo da súa obra. E por que están os dous xuntos? Bueno, foi algo de idea de non facer as dúas aparte, por se non me daba tempo. Non foi máis que aí sería. Puxeron todos nunha pedra por se non me daba. Sin embargo, este hueco que hai no medio é moi dificultoso para traballar con os dous lados.
e non tocarlle romper unha pedra onde leva máis tempo. E quizá fora unha equivocación, pero bueno. Imos indo para lá, para o Jardín da Pedra. Non sei se queda aí no taller. Aquí é onde traballa vostede. Sí, sí. Pues sí, ya estou traballando porque o odio, a justicia odio. Ves, aquí aparece a balanza da justicia, Sí, as sí. cadenas. Aquí como un burro que utilizaban para os que tiñan. Pero uno está representando o que é a justicia. Unha pouca mierda. Sí, sí. Imos para o jardín ou ten algo que mostrar? No, o que pasa é que aparecen estes os moldes. Isto vai estar en un crucero e arriba, esta é unha copia do Tesouro de Sodoma. Pero isto é en yeso. Todos esos son moldes que son comunistas, que presumía de comunistas. Están pois saca. Quen era? Pablo Iglesias, non? Non, era un acordo non de xa hai moitos anos que está feito. Este presumía como comunista, pero non era tanto comunista como presumía. Xa xa. Estes son os bocetos de Juan Pablo II, un Picasso. Ajá. Imos indo a dar un paseo polo Jardín da Pedra. Despois este é un cruceiro que me tirou eses días que viñeron de aire. E cantos anos ten Este é vostede? como un paraguas. Cantos anos ten vostede? 83. 83? 83, sí. Non se lle votan 60. Os votos non tuve eu. 83, que pasada, pois non se lle votan ni de broma. Esa pedra collida no escombro. Sí, Mira que eso é importante. sí, sí. Que pon aí. Casas. Casas reales. Sí, Eu fui no coller ao escombro. sí. Estaba no escombro. No escombro. Oba. Pois isto fixen eu, mas isto que está arriba. Pois parece que unha fonte como debían de existir por aí están destruídas todas. O peregrino bebendo está levando agua para casa. E vostede é feliz traballando a pedra? Eu que non son feliz é o asunto económico. Xa. Porque a pedra non dá nada. A Sorrei vivía, que é moi importante, vivía hacia a escola de artes, pero non que vivira co seu taller como debía de vivir. Debía vivir co seu taller, sin ter que ir á escola de artes para sostenerse. Claro. E era o seguro que tiña, que eu quedei sin seguro. A mí non me aseguraba ni nada. Pero aos políticos e ao poder non lle interesan os artistas, porque os artistas pensamos, os artistas somos diferentes e nos sentimos diferentes, e a eles lle interesa que todo o mundo pense igual para que non se pense. Bueno, pero eso non pode ser, eso é imposible. Claro, porque o ser humano é diferente, cada ser humano é diferente. Aquí todas o que teño aquí é a base de cousas que se fan injustamente. E todo o pueblo de Santiago debía vir aquí a ver, a reconocelas. Se é verdade ou mentira. Eu podo demostrar como o que é verdade ou o que é mentira. Eles digan que sea a mentira, fan a verdade. E nosotros non facemos a verdade, podelo contar. A verdade... Porque a televisión non ven aquí a televisar isto tal como o poño eu, se é verdade ou mentira. Por qué? Para que a queremos? Porque temos que ser vítimas dela. Claro, pero a televisión está gobernada polos políticos. Claro, que aí é o malo que ten. Pero internet non. É a diferencia. Internet tamén está, ten que salir da casa, da súa casa. Non, internet é diferente, hai liberdade. Máis liberdade da que pensamos. Máis liberdade, sí, pero non hai liberdade, de verdade. Internet sí, de momento sí. É porque eu nunca vin aquí. A televisión? Desde o 59 non conozco un concejal que houbera pasado por aquí que me preguntara se estaba contento co que facían ou non. Xa, xa. Non vin un, non o conozco. Iso é unha falta moi grande. Pero tamén é porque o ten moi oculto. Como oculto? Quen deben de andar pola calle son eles. Demostralo. E non ir ao sillón. Que van ao sillón non che fan caso. Seguimos.
Aos políticos o único que lle interesa son os cartos. Está máis que demostrado. Pero cos cartos temos que vivir todos. Pero lle interesan moitos cartos. Bueno, eso sí. No, é o que non é legal. Claro. Mira, isto debía de existir máis que asiste. E que... Estañe celebrando o cumpleaños ao profesor. Sí, sí. O profesor xoga cos alumnos e os alumnos co profesor. Ajá. Entón, eso non asiste. Pois se logo lle pinchan un coche se non sei, o profesor non lle fai o que eles queiran. Eso non pode ser. O profesor ten que dar exemplo aos alumnos. Como na universidade ten que salir do cucurucho e andar pola calle. Un día temos que conocer os que van á universidade máis os que non vamos. Claro. Un exemplo que deben de dar ao pueblo. Esta é unha arpa. Ali aparece que están medindo o pulso ali abaixo, aqueles que están ali. Porque a justicia é igual co pulso. Se ten forza, según os cartos que teña, así funciona. Ajá. Por eu poño o pulso referentes a esa justicia. Esta é unha arpa e ten algún significado? Ten significado, ten cousas que non son da arpa, que están desaparecendo, pero representan a arpa. Aquí aparece aquel altavoz que había dos tocadiscos, que é este de arriba. O altavoz aquí anda o disco, onde sale a voz do disco. Este é dunha máquina de coser, onde anda a jolla arriba e abaixo cosendo. E recorda esas cousas que están desaparecendo, quedan aí gravadas. Sí, sí. Isto é unha imaginación. Este é como a cabeza, este é como o corazón, os pulmóns, este é un acordeón para dar aire ao corazón e a man para levar a cabo as obras que a cabeza pensa. O sea que imaginación, sentimiento e acción. Moi bonito. O sea, a cabeza para pensar, e o que a cabeza pensa hai que sentirlo no corazón. E aquí aparece acordeón para dar aire ao corazón, para os pulmóns. Sí, sí. Ten galiñas por aquí? Están libres? Sí. Está ben. A ver. Que máis? Hai moitas cousas, Xa vexo e xa ven a xente. A ver que te vou explicar isto. Sí, claro. Este é o 23F. 23F? Sí, aquí pon xa 23F. Este é o teléfono. Este é o micrófono de arriba. Sí. Este é o mando rei para que Tejeros se enviara. Marcando o número do teléfono. Se chamara por teléfono para que se enviara. Este é o que recorda aquí ese día. E que recorda do 23F? Que recorda do 23F? Bueno, un feito que non debera de aparecer. Como apareceu Suárez aí, agora como morreu falan del, e cando estaba no poder fixeron a vida imposible. Eso é o que debían ter en conta, non de morto, Claro. en vida. Aí que temos un tenedor. Aí é unha mesa. E comen aquí ou non? Quen? A familia. No, de momento non, ainda queda sin terminar. Os asientos, eso é o que lle falta, quedaran así. Entón, aí aparece un perro, neste pé, un perro con hueso, que era o que se lle botaba antes, cando había festa. Claro. Está comendo a pata dunha besta. Sí, sí. E arriba, pois, ten o pote dun lado e a xerra do viño por outro. E da xerra ao pote ten o tenedor a malo pechillo. É unha mesa, pero é unha escultura. Sí, sí. E do outro lado ten un pescado mordendo na cola. A ver que vamos máis para arriba, ainda queda isto, o morre dun pobre. A ver, que conta do rei do pobre? Bueno, ese o morre dun pobre non podía facer outra cosa e buscaba as barras para facelo como un cesto. Isto aquí, pasa que aquí aparece unha lareira,
a escalera que nos subindo por Gorrio, recórdate esas cousas que pasaban por Galicia. Este é o Gorrio. Había os que collían moito, viñan anos que collían moito e tiñan outro, pero facían unha cousa así para acabar de gastar o que tiñan, o millo, por meterlo. Non lles collían o outro e facían unha cousa destas. Pero esos eran poucos. Despois isto é unha fonte. E aí está outro alcalde que ibo, que entre outros por López Carballo, Esteban, facendo de encofrador, que foi o que fixo, e por semilla de arquitecto. E cobraba-me a min que eu tiña unha escultura allí nese solar que me roubaron, e dixo que me cobraba 800.000 pesetas por quitarlas de ali, se non que as quitaba ele, que non respondía delas. Como cobra 800.000 pesetas. Vamos por aquí. Eso non dicen. Eso se acaban. E vendeu algunha peza algunha vez? Sí, algunhas. E moi cara ou non? Non, baratas, baratas. Ai, pois eu ia comprar algunha, A do escultor Sorei me ten enamorada. Esta cal é? Eso debía de estar no Museo do Pobo Galego. Sí. Sí, debía de estar. Sí. Non se preocupan. Xa. Non sei como foi co dilo enterrar ali. Este é o corazón. Este é como un trébolo, un árbol, que o cortaron por aquí e afillou. Entón, toda esta rama así, para recordar de que a sangre corre polo corazón por estas venas, igual que pola savia. O árbol, se lle cortan a savia, que tamén morre. Entón, a nosa sangre é igual o zumo da savia que corre polo árbol. Corre por estas venas. Por aquí. Entón, o noso árbol corre por aquí a sangre. Somos igual que un árbol. Esta pequena que hai aquí? Isto xa é máis difícil. Debía recordar o pueblo, pero non me acordo moito. Cando eu era chaval, se plantaba o liño para fazer a roupa. O que collía moito plantaba e avisaba unhas fulanas para traballar. Se chamaba a tasca. E nestas mesas, onde elas traballaron durante o día, iban os mozos á noite e xogaban a este xogo que están facendo aquí, o lorcho, aquí o ten na man este, está lle dicindo a este que lle pase porque se lle collen a ele ten que ir por riba e quitarlle aos outros. Era unha forma de divertirse así. Por eso recordo aí a través das cousas, vou recordando as cousas que se pasan. Claro. Como esa tamén está, que non se lle apaga vela. Cando está colléndose así, porque a vela non se lle apaga, tapando o aire. Seguimos. E onde consigue as pedras? No monte. Vai ao monte? Sí. Que monte vai? Bueno, agora veñen nunha canteira que teñen aberta, non como antes cando vivía a Sorei, íbamos eu máis el polo monte adiante a buscar e collíase sin dicir a nadie, ao dueño do monte, pero non había outra cousa. Agora non, que non a deixan coller. Esas moitas ya non así. Este que é? É o Cristo? Ese é un Cristo que estuvo nun cruceiro ali abaixo, que o cruceiro está ali, que caeu unha noite de aire, quedou aí, entón coloquei no aquí. A zoca é a capitel e arriba está o Cristo. E ali aparece aquela é a roda do muiño, que está por lá arriba da mesa. Sí. E mira que gastada está. Esa chavala que está ali quedouse dormida, andaba as castañas e quedouse dormida aí debaixo do paraguas. E aquí está facendo unha escultura. Este é o paraguas. Está facendo o paraguas, é a roda do muiño, onde andaba de rodora e que salía a fariña por abaixo. E esta quedouse dormida aí, andaba as castañas que aí ten o cesto, e quedouse aí dormida.
Ajá. E chovía, meteuse aí debaixo do paraguas. E que máis temos por aí? Por ali. Atrás, un cousa xave que non ten tanta... Seguimos por aquí. Aparece a planta das patatas, e a cousa de plata de outra cousa, pois puxiña como a rosa da pataca. Ajá. A de arriba é de facer empanada, unhos dulces así, de plata. Ajá. E aquí temos... Dígame. Aquí temos o boi e unha vaca. Ajá. Como eu empecé chamando as vacas Uhum. na aldea antes de vir para Santiago. Traballaba así, chamando as vacas. Entón, aquí están as cadenas que utilizaba a Surei para mover as pedras. Estas son as que aparecen aquí dentro da pedra. Eu respeto-as por un exemplo de como foron os materiales así, e agora hai outros que melloran a cousa, pero o traballo que se pasaba para mover as pedras. Sí, sí. Con esta traballei moitas veces. Claro. Dendes que morre o Surei, un tesouro que lle quedara encargado, terminei no eu e movino con estas pedras, con esta cadena. E é duro traballar a pedra? Hai na dura e na blanda. Non, pero duro, que costa moito. Bueno, depende de cada un como se lle dea tamén. Para unha é dura, para outro non é tan duro. E hai diferentes tipos de pedras, entón? Hai, sí, hai moitas diferentes pedras. Unhas e outras, hai unhas son máis duras, outras un grano gordo é malo de traballar porque salta, é complicado. Seguimos. Que é unha cabra que, aunque non é natural, o sea, representa a naturaleza. Isto é como a cabra que quitan a leite, aquí aparece a cabeza, pero representa ben a cabra, non é moi abstrata. Pero vese ben, non fai falta que sea a cousa exacta. Aquí o tabaco, aparece esta cousa do tabaco. Sí, sí. O tabaco nunca debía de existir. Non. Eu puxen unhas tarjetas contra o tabaco e tal, pero a xente non fai caso. E aquí aparece o xugo, esa fatadora, e como gorra así recordando esas épocas. Se ves que pedras así, foi como esculturas sin traballar, como isto. Dígame. E aparece por bata o gorro, unha rana aí metida, é un grifo. Que máis? Aí aparece un prestige. E por que está nun cruceiro? Por que está nun cruceiro? Debaixo dun cruceiro? Para recordar o curso do baño que fixo. Entón, aí aparece a Virgen con má levantada, xe basta xa. Sí, sí. E aí vai estar fundindo no medio do mar. Claro. Ahora, ese Cristo, por qué? Eso, aí está López Carballo, o alcalde. Ajá. Esta é das mellores pezas para min. Sí, pero é unha peza que lle escapa. Porque é moi crítica. Explíquea, por favor. Pero se é verdade, que importa que sea crítica, que non debe de ser. Explicar, temos que explicar isto tamén. Isto que se refiere ao puente que había aí no pasado Tangueiro. Ti te recordas deso? Sí, eu recordo. Pois
recorda o puente, non? Sí que me acordo. Sí, pois mira, aquí está o puente, un pequeno anticipo de un boceto. Estos están aquí arriba que foron os, como se foron os que o tiraron, chamándoles caciques. Teñen esta pedra no medio e danse a man por riba dela para non apartar. Este é o puente. Aquí o barco quedou aí debaixo da terra, e o puente era este, que tiña moitas pedras así ao largo da carretera polo dos lados. Eso nunca debeu ser tirado. Xa. Non, opino igual que vostede. O antigo tería que permanecer. O antigo debería permanecer. Claro, además que eran as pedras traballadas a man. Claro. Tiñan que estar aí, dando... valían para sentarse ao lado delas, agora non tens nin onde sentar. Non hai por onde pasar a pé para dar máis onde sentarse. Explíqueme algunha máis. Eso verá aquí este que está peinando a muñeca, pero que o perro de lado. Este que está aquí. Dígame. Ahora mira para este cruceiro. En que país asistes o López Carballo o alcalde como un asesino? Facendo o papel do como atuou Jesucristo polos cartos, que ele traballaba polos cartos nada máis. Non traballaba polo pueblo, iso é un cuento. A policía de lá tocando o tambor como ao servicio dele, non ao servicio de todos os españoles como debe de estar. Esta pistola é para defender, non para defender os cuartos, como o López Carballo. Que foi unha xunta del, e dixome se podía outro día que lle aparecer unha urgencia para me quitarme de diante, soltoume eso. Isto debía non ter máis en conta, que o teñen. Claro. Publicalo, non calar como calan. Sí, calar é malo, verdad? Se fora eu, o goberno publicado todo. Verdad que calar é malo? Quen? Quen cala é malo. Calarse é malo. Non, calar é un cacique. Nin é malo, nin é malo. Non me refiro a un político. A persoa que non fala, que non se comunica, non é bo. É bo falar, antes que matarnos. Pero debe falar, Claro, todo o mundo. Eu fui un asunto del que me explicara a ver por que me facía eso. Como o pajara ou como dira noutro sitio, pero que tratara de solucionar. Non escribir malondos que viñera a facer o monumento a Sorei e despois ter que volver a marchar sin a solución. Eso sí que foi o que debían de mirar. Sí. Pero non o miran, calan. Claro. E non está a justicia no noso país. Pois aquí está coa pistola na man. Eso debían de falar, chamarme a mí, xe usted por que nos pon aquí. Ni tan siquiera, calar con a boca. Isto non pode estar así, sin dar unha explicación, porque está feito. Pois mire, isto cae aquí. E que lle dá máis importancia que lle dá. Isto é pequeno, ti xa non acordas. Sí, a ver. Cando salía a procesión nun santuario da iglesia, salían co santo ao lombo e viñan dar a volta ao cruceiro, daban a volta ao cruceiro e volvían outras para a iglesia. E este que ven un carro de vacas arrodillouse para que pase a procesión e despois continúa. Pero estes árboles que hai polos santuarios, por que se o destruíron? Ese aí San Marcos que está como un salvaje ali, leña do lado, sin regalar aquilo, debía de ser un santuario de artesanía, e non é un santuario de xestas e tostes e nada máis. E teño así abandonado. Isto era o que debía perdonar. Hai aqueles árboles de antigo de consolidar. Isto está bonito, recordando todo eso. Está o cruceiro, aquí van co santo dando a volta e van descansar aquí. Este redillouse para que pasara, recordando esas historias que pasan todo pola vida. E así hai moitas cousas, ainda siguen por arriba. Xítalo outro día, porque non... Xa. Non, así é o problema da cámara, que ten pouca batería. Damos así un paseo pequeno, teño outra cámara, pero está estropeada. Pero estivo moi ben, Eso está aí como se fora eu, rascando a cabeza os problemas que me causou López Carballo. O malo maldito o tormento.
Sí. Os caciques, que non foron máis que caciques. Sí, sí. Non son personas honradas. Se non houberan dado a causa. Cando o alcalde que entrou, Cante Suárez, quiso revolver a cousa, pideu a dimisión, que non quería saber nada, que non lle obedecían, e nada máis. Pois moi agradable, José. Moi agradable. Hai moitas cousas que... Usted- A ver o que sale, Eso non, Bueno, non volvemos a facer, que non pasa nada. sí, pero a min cando me sabe unha idea, vamos a ver a arpa, que ainda falta, ainda lle queda un pouco de batería. Bueno, a arpa foi feita... Mira, metí eso tamén. Sí, claro. Eso recorda un muiño. Este é un boceto para se alguén quería facer unha fonte con esa cousa. Ese está no muiño tocando a gaita e outros a pandereta. Se unha noite non muiño, unha noite non é nada, unha semaninha inteira, eso sí que moi nada. Había esa canción tamén recordando Que eso. bonito. Ese é un boceto. Arriba onde lle botaba un grano aí, andaba, salía por ali, por aquela... E abaixo é onde lle puxaba ajo, como cousa. E usted fai un dibuixo antes de traballar? Ah, sí. E despois modelado tamén. Claro. Pois para a semana empezamos e a traballar como burros. Bueno, Que eu quero decorar a miña casa chea de pedras. Pedras feitas por min. Aquí hai cousas pequenas. Ves, este tamén unha vella xa, con 4 pedras postas aí dereita, e como ela está tamén preferindo. Sabe que se morre e que está vellinha. Pero había que ter en conta esas cousas. Non se ten. E esta peza que hai dúas aí. A da dereita cal é? Claro, Esa pequena. a pequena é unha chave. A man con unha chave na man. Sí, sí. Significa algo. Bueno, a chave sí que ten a súa importancia. O que ten a chave das cousas é un jefe. Claro. E a outra figura? E a chave para abrir as cousas tamén ten a súa importancia. E a outra figura cal é? A outra foi feita nun cursillo. Ajá. Que te vin eu, entón, fixeron os alumnos que pon por aquí o nombre deles, puñeron eles ese. E despois trouxeno para aquí, o director o INET trouxeno para aquí, e despois aquí tamén tiro no aire. Tuvo que andar rolando nela por estar aí. E despois por aquí ten o nombre dos alumnos. Había un fulano moi traballador, aquela era moi traballador. Que nomes poñen? Que non se ve ben. A ver. Non se ve, A ver, curso, taller, talla a pedra, INEM, INEM, profesor José Cao Lata, usted, ¿no? Sí. Isabel García Fernández, alumnos Celestino Ayer, Calvelo Santiago. Isabel era moi traballadora, Sí. foi a única que vin así. Junio, octubre 1989. Sí. Moi ben. Bueno, pois por hoxe xa... Seguiremos grabando vídeos, seguiremos facendo fotos. Bueno, non se preocupe, hai moito traballo que facer. Mira, Aquí parte do taller. Moi ben. Que traballadoriño me saliches, José? Que traballadoriño me saliches. Gracias a Dios e a la fortuna. Todo foi sin medo, ni nada. Claro, non hai que ter medos. O sea, medo está para vencelo. Pero hai que traballar. Hai que traballar, claro que sí. Hai que traballar naquilo de picar araña e andar así. Hai que ter saúde e traballar, non hai outra cousa. Ter saúde... Hai que poder moverse. Imos dando un paseo. Sin cartos non te moves. Non, claro. Non quedei debaixo das pedras moitas veces por casualidade. Sí, claro. Había que ter maquinaria para movelas e tal. Non, xa. Unha cousa moi importante é aquilo que hai ali, mira, aquelas cousas pequenas. O que? Aquelas. Que? Mira, ali un fulano mixando na calle, contra un muro. Sí. Ali está despois, aqueles que está unha espada na man, ese contra o aborto, vas contra os toros. O home torea a muller, despois a muller cae en cinta, e despois chega a matar o fillo, o aborto. É como un torero. Sí. Unha cousa que representa a través deso. Moi interesante. Imos indo hacia o coche e xa... Eu andaba en bicicleta, que está a bicicleta.
son todo. Todo isto quedará. Nos iremos, pero isto quedará. A ver o que se leu. E sabe vostede cal é a inmortalidade da vida? A inmortalidade, cal é? O recordo. Porque quen vexa isto, digo, as súas pezas dirá: como sería o home que fixo isto? Con que cariño faría? Sabe, se preguntarán moitas cousas. E se ven o documental tamén. Aquí están os mariñeiros, recordando deles. A min, De todo o que traballa, quen traballa. hai xente que vai a museos carísimos e pagan en París, no Louvre, non sei que. E nós, eu ao lado da casa e teño un dos mellores museos que coñezo. Non hai moito significado. As cadenas a mí representalas como o Sorei movía con estas cadenas. Eu nos movíamos e movimos igual con outros medios. Eso recordo o couso das aguas. Baixo o meu punto de vista, vostedes ten que ser valorado en vida. Así que non se lle ocurra morir mañán. Non se lle ocurra morir mañán, que me leva un disgusto, que eu lle teño moito cariño. Eso foi, sabes? Porque vostede, aparte de un moi bo artista, moi boa persoa, eso se nota, eso se palpa. Porque os artistas, generalmente, menos 4 ou 5 gilipollas, temos bondade por cambiar as cousas, por decir, expresar. E ti ves que a mí fixeron a vida imposible poder poñelo nas pedras. Hasta me quitaron os clientes. Dincho o contrario. Xa xa. Pois eso pasou. Pero que... Hai tanta cousa aquí. Por que? Porque están en contra mía. Claro. Por decir a verdad. Intentar decirla, que non la dis toda. Xa xa, non, está claro. A mí me parece increíble todo isto. Tamén a mí me parece, pero... Ali abaixo está a maceta, como o deixo. Non vixe ainda. Non, xa miraremos. Bueno, pois isto xa é... Por hoxe... Sí, non se preocupe. Bueno, pois nada, ata outra. Mañá nos vemos, non? Empezamos mañá a clase, non? Pola mañán. Non, pero hai que saber que queres empezar. Falamos ahora. Con barro... Bueno, despídase do público. Do público espectador. Faga así unha conclusión. Bueno, pues eu fazo recordando, por exemplo, as fontes que debía de habelas. O puente de San Lázaro debía de estar aí. Ese é o que recordo eso. A justicia que funcionara, que dé a cara. Claro. E que non faga vítimas caladas. Sí. Bueno, pois... Que me dé unha solución porque me escriben a Londres para traballar. Despois, os de Londres dime permiso e aquí non me digo. Como solucionar o problema. Moitas gracias, José. Que infecten eso. A ver, mira. Aquí non sei se están máis, Se non podes agora pensar, podes ver, mira. A ver se está que estaba aí posto. Eu tiña cosas ali. Mira como empezaron a tirar a terra da Rolmiña. Aquí aparece. Isto tamén deberá de salir aí. Ves como empezaron a tirar a terra da Rolmiña. Pero había ese que vivía moito. Non sei de onde. Non sei de onde. Estaba este Churchill. Aquí eu tiña unha caseta de madeira ali e empezaron a tirar a terra de Rolmiña, as esculturas. Non sabía que non fotografía que se vía. Tiraron os pompos de Rolmiña. José, temos que despedir. Faremos outro vídeo, outra videocreación. Se chama José Cao Lata e eu Lucía Neiros Vázquez e isto é unha videocreación sobre un escultor maravilloso que está semienterrado pola justicia e pola política. Despídase. Fale un minuto. Mire, eso ali como poñían as máquinas e tiraban medias de Rolmiña e un mandaban aos outros porque tiraron de Rolmiña. Pois eu entro no grabé en piedra o que fan. Eu está en madeira. E moitas cousas. E cousas que recollo para non tiralas. Mira,
que era unha pluma, o couso onde escribían antes, que non había outras cousas. Eu non tiro nada, recordo as cousas como pasan o cupodo, nada máis. E isto foi posto aí, xa levou moitos anos, Que dice? roto todo isto. Que di? Así... Este é o peceo do chaval, todo isto que está aquí. Empecé con a navalla, con a trencha, é o único que tiña na aldea. Bueno, José, ahora sí que a batería se está quedando cao, non é por probarlle. Falamos cando se apague a cámara e falamos un rato. Vale. Bueno, é un placer. Dígalle au revoir in English. Bueno, Thank you very much. Gracias. Un pedazo artista. bueno, a ver o que che... Para mí, do mellor que vin nos últimos anos, sin ninguna dúda. Seguimos o vídeo. Empezar a eso. Moitas gracias, José.